Bo día. Imos agora co sorteo de segunda división autonómica masculina. Temos dous grupos de 8 equipos, repartidos nun grupo os 4 primeiros da primeira fase, e no outro grupo os do quinto ao último do grupo norte-sur. Os grupos estarían compostos o A1 polos equipos Lamacéns Gamallo Avexinzo, Narco Diario Estudiantes, Reilo Regalos Liceo La Paz, Sigaltec, Cuadros Asorei Fontiñas, CB Arteixo do Acode, Gamacisa Galogrín e CB Illa da Arousa. E no grupo B1 estaría 6 Dona da Alcoia, Fundación Educación e Deporte de Santiago, Porriño Baloncesto Base B, Moneibol Coruña, Corbar CB Sarria, Básquet Coruña, Rías Baixas Selt e Clásicos de Portas. Imos a comezar o sorteo polo grupo A1. Neste grupo temos solicitudes de Liceo, Xinzo, Sigaltec e Galogrín. No caso de Sigaltec pide número 2, que non tendo máis solicitudes xa lle podemos asignar. Galogrín e Liceo. A solicitude solicitaba comezar xogando na casa, co cual serían os números do 5 ao 8, co cual vamos a asignar o número 5. E o resto dos equipos van a sorteo. O primeiro número que saquemos vai a ser o número 4. Estarían co número 1 Gamacisa Galogrín, co número 2 Sigaltec, co número 3 Almacéns Gamallo Avexinzo, número 4 Narco Diario Estudiantes, número 5 Reilo Regalos Liceo La Paz, número 6 CB Arteixo do Acode, número 7 Cuadros Asorei Fontiñas, número 8 Illa da Arousa. Imos agora co grupo B1. Neste caso temos solicitudes de Fedesa, Básquet Coruña e 6 do Nadal. Básquet Coruña solicita número 4, que xa lle vamos a asignar, e Fedesa e 6 do Nadal solicitan xogar a primeira xornada na casa, co cual vamos a asignar o 5 a Fedesa e o 6 a 6 do Nadal. E o resto dos números vamos a sorteo. Temos número 1 Moneibol Coruña, número 2 Clásicos Portas, número 3 Corbar CB Sarria, número 4 sería Básquet Coruña, número 5 Fundación Educación e Deporte Santiago, número 6 do Nadal, número 7 Porriño Baloncesto Base B e número 8 Rías Baixas Selt. Con isto quedaría rematado o sorteo de segunda división autonómica masculina.